O proxecto Nós leva anos traballando e investigando para lograr os recursos lingüísticos e digitais precisos para que as máquinas falen, entendan e escriban en galego. Cal é a situación do noso idioma ante o avance da intelixencia artificial? Pois acordámonos nestes días que fose todo o proxecto Nós aloxando na Cesga, pois aproveitando esta incremento coa factoría día. Esa é unha solución ideal. Eu creo que fixemos algo moi importante con este poñendo en marcha o proxecto Nós, porque é a garantía de que a lingua que o galego, bueno, tamén as outras linguas oficiais do Estado pues van a estar a mesma altura que as grandes linguas. No? Estar aí vai significar que o galego teña estea nas grandes oportunidades, que estea na xente nova. Pero estás estendendo a todo o resto da poboación. A todo. Hoxe en día é unha necesidade de toda a poboación. E precisamente o proxecto Nós, daquela, cando presentamos, claro, partíamos dunhos filamentos moi débiles, non? Había que explicar o que era, porque a xente non se entendía de que estábamos falando. Partíamos dunhos filamentos moi débiles porque había moi pouca xente traballando en tecnoloxías de lingua. E este proxecto, precisamente, deseñouse para fornecer de tecnoloxías, tanto de texto como de voz, á lingua galega, de maneira que puidase haber traductores automáticos, correctores ortográficos e gramaticais, tecnoloxías de voz, voces sintéticas, aplicacións que puidasen utilizar esas voces sintéticas, o recoñecemento de fala para poder interactuar cunha máquina falando. O importante do proxecto Nós, eu creo que é moi importante destacar que é un proxecto público, con códigos abertos, de forma que todo o que fagamos e todo o que estamos facendo está a disposición pois, de entidades, administracións, empresas, dunha forma totalmente libre e gratuita. Que o que falábamos, que comentabas, de que as tecnoloxías, Google ten un traductor. Claro. E hai outros traductores que utilizan galego. O ChatGPT escribe moi ben en galego, escribe un galego perfecto. Ou outras tecnoloxías, o DeepSeek escribeche en galego, a inteligencia artificial china, o Gemini, ou calquera o de Meta tamén, non? Escriben, traducen, redactan, non teñen Google ten voz, ten interface de voz en galego, de tanto síntese como SR, pero claro, a tecnoloxía non é nosa. O que nos pasa con Google Maps e coa toponimia. Google Maps, pois iso, sempre temos esa controversia de que tedes que conseguir que Google pois, teña a toponimia oficial, e evidentemente eles teñen a toponimia oficial nunha capa que é, digamos, toponimia galega, pero logo teñen outra que é a toponimia que nos chamamos de toponimia deturpada e que está estalinizada. Por moito que lle escribimos e por moito que lle facemos, eles sempre nos responden igual. Estes mapas son nosos e nós poñemos a toponimia que queremos. O proxecto Nós non é para crear produtos finais. Non se trata de crear, nós non imos facer un GPS en galego, pero si imos ter as voces, imos ter os recursos, imos ter o recoñecemento de voz para poder interactuar con el, e imos ter as bases de datos, os modelos. Calquera dos que observamos máis ou menos como é a evolución do galego nas ferramentas digitais, ves que están aparecendo certas ferramentas que non se sabe moi ben como, pero aparecen en galego, cando en realidade non tiñamos noticia previa de que estuvesen facendo ensaios, evolucións en galego, non? Pasou co navegador, co Falla. Bueno, hai uns días pasou unha aplicación moi simpática, non? Que é o Tinder, está a citas, non? Que de repente, pum, aparece en galego, cando en realidade non sabíamos que estaban facendo ensaios para poñerlo en galego, non? E eu estou convencido, ainda que, bueno, evidentemente, estas empresas, máis a ese nivel, non revelan as fontes nunca, pero que se están nutrindo do que xa está poñendo o proxecto Nós á súa disposición. Seguro, se non é imposible que o fagan así dun día para outro. Está habendo certos indicios que Galicia se está colocando un pouco na
vanguarda desta dinámica tan impresionante para o mundo inteiro. Eu creo que están pasando cousas aquí que a inteligencia artificial que nos poden abrir moitas portas. E a lingua ten que estar aí. Ten que estar aí. O galego é, como digamos, é o que chaman unha lingua de baixos recursos, non? Todo o texto de nós que había na web era pouco. Claro. Non é suficiente para adestrar os modelos e para adestrar os modelos de traducción, os modelos de xeración de texto, etc. Non? Entón, hai que facer estrategias para facelo. Pero cada vez os modelos, agora, os modelos lingüísticos multilingües están favorecendo que con menos recursos hai modelos preadestrados, entón podemos xa, podemos tunealos, de certa forma, podemos adestralos con o galego, de maneira que un dos resultados que temos agora precisamente é un modelo de lingua. Pois unha dos desafíos que temos tamén no proxecto nós é a cantidade de datos dos que ten que nutrirse. Non? A parte dos recursos lingüísticos propiamente ditos, digamos, do alimento que lle temos que meter, non? Para adestrar os modelos, está o problema un déficit tamén é o da a curtidade, por dicir así, ou a escaseza, ou a limitación dos recursos económicos, claro. Realmente as nosas posibilidades sempre son temos que ir por detrás. De todos os xeitos tamén é importante saber que este proxecto tamén necesita da colaboración da xente, non? Puxemos en marcha unha serie de recollidas de voces que se chama Doa a túa fala, non? E que é importante tamén lembrar que se pode facer en liña, desde que calquera persoa desde un móvil, desde unha tablet, pode doar a súa voz, non? Que iso é importante seguirlo facendo. Xa non só pola recollida, senón tamén por popularizar un proxecto que así a primeira vista pode parecer demasiado tecnolóxico para o uso da xente, para o uso individual, e non é necesario. É que, por unha parte, aí hai dúas partes, non? Por unha parte está a parte tecnolóxica, por dicir así, en que ten que haber equipos de tecnólogos formados, e temos un déficit de persoal formado. E, por outra parte, está tamén a necesidade de contar con toda a variedade de datos, sobre todo nas cuestións de fala. No de lingua é máis fácil, non? Acceder a textos escritos, pero na fala, ter a voz e os dialectos e os acentos. As máquinas teñen que entender e reproducir a voz de todo o mundo, non? Os do SEO, os da Geada, os do bloque oriental, os do bloque occidental. E despois tamén é moi importante animar a xente a que sobre todo os profesionais que estén pensando, tanto lingüistas como tecnólogos, en que traballen nas tecnoloxías da fala. Temos aí que prevemos que vai haber un mercado laboral moi interesante neste ámbito. Sen dúbida. A xente xa é presente, non é o futuro, xa é presente. Porque temos un déficit moi grande en profesionais. Tamén temos un déficit de lingüistas con formación de tecnolóxicos. Non temos ningún mestrado, ningún módulos de grau ou algo así de tecnoloxías para lingüistas. E con mellor é o que xe vai dicir, a propia formación dos lingüistas o mellor ten que cambiar. E hai outro desafío que tamén a mí me parece importante, que é a continuidade. Todo eso que estamos desenvolvendo se separa nun momento dado, estamos mortos. Porque, de repente, eso queda obsoleto en moi pouco tempo. En moi pouco tempo. É que parar aquí moi pouco tempo sería unha catástrofe, porque ese pouco tempo nas tecnoloxías convertese en... Claro, un abismo. O galego, polo feito de ser unha lingua minoritaria ou minorizada, ten exactamente as mesmas posibilidades que ten calquera outra para acceder á inteligencia artificial. Porque dentro do que é o imaginario colectivo, a xente dixe, o galego pode formar parte dos proxectos de inteligencia artificial igual que inglés, igual que o castelán, igual que o alemán. Exactamente igual. É un prexuizo moi común que hai, non? É un prexuizo atávico que son agora, xa ven. Son ideoloxías lingüísticas que hai na sociedade, en que o importante é saber inglés e todo eso, entón, en cambio, saber galego. E é como se esas linguas estuvesen especialmente predispostas a formar parte das tecnoloxías. Non, o galego ten exactamente as mesmas posibilidades de aplicarse na inteligencia artificial que o inglés, co chinés ou co francés. De feito, os propios xigantes tecnolóxicos teñen aplicacións en galego, non? Cando estamos facendo unha búsqueda nun buscador, é importantísimo facelo en galego, porque eles están controlando, están vigilando cantos o fan en galego, cantos fan en castelán, cantos fan en portugués, cantos fan en francés, iso contase. Nos poñemos recursos para que outras persoas poidan, ou empresas poidan collelos e
construir as súas propias aplicacións de acordo coas súas necesidades, non? Pero necesitamos esa parte das empresas, que nese punto aínda estamos, xa hai empresas que están empezando a traballar cos recursos do proxecto NOS. E outro reto tamén para o proxecto NOS, porque na medida en que sexamos capaces de conseguir iso mesmo que ti acabas de definir, estamos dinamizando tamén o galego dentro do tecido socioeconómico. Temos o problema de que aquí as empresas tamén, o tamaño das empresas, normalmente hai algunha empresa grande, non, tecnolóxica, un tamaño considerable, pero son escasas. É que caen na conta de que é importante facelo dentro do galego. Claro. Porque, claro, ese desenvolvemento tamén se fai desde a parte máis tecnolóxica das empresas. Esas, claro, traballan xa non só en castelán, xa en inglés. Pero esa é a lingua de traballo deles. Outra cousa é que despois poidan integrar que poidan integrar o galego en aplicacións que eles construen. Claro, que eles busquen... que lle vexan unha utilidade a Claro, iso. que vexan con porque a utilidade das linguas en algún sitio é moi efectiva e no tecido económico. Claro, que podo facer con iso? Se é útil e axuda a vender, axuda a colocar produtos no mercado, axuda a crear determinadas dinámicas dentro das propias empresas, van a facer. Hai un programa de clonación de voz para que ti podes facer que a máquina fale coa túa voz. Sobre todo é importante para persoas que por procesos de tipo, por patoloxías, pois van perder a súa voz. E antes de perder a voz, grábanse, por exemplo, enfermos de ELA, grábanse, e despois ti podes ter unha máquina que non só fala en galego, senón que fala coa túa voz. Eu creo que despois ainda vai ter outra parte tamén moi importante, que é o acceso aos coñecementos de lingua. É dicir, as tecnoloxías poden facer que esa aprendizaxe de lingua e a adquisición de lingua se dosifique a moi distintos niveis. Estamos pasando agora ca gran entrada de persoas migrantes que chegan a Galicia, non, por miles todos os días. E claro, que o que estamos atopando é que damos cursos de iniciación á lingua e cultura galegas, pero claro, pouco ou nada ten que ver ensinar estes contidos pois a un latino, que é unha persoa que ven do Magreb. Entón, todo isto, as tecnoloxías tamén che permiten poñer o galego, o acceso ao galego á medida de cada quen, non? E iso é moi importante. E poñer a parte social tamén é poñer o galego, digamos que a xente que fala galego, o cidadán que fala galego, digamos, non quede excluído desas tecnoloxías, non? Por exemplo, de tecnoloxías que están con voz ou que están con lingua, e que resulta que para utilizalas tens que utilizar unha lingua que non é a túa. Claro. Entón, esa é unha cuestión tamén moi relevante, que unha cuestión xa estamos falando de dereitos das persoas. Sí, dereitos lingüísticos, claro. Claro, as aplicacións, aí que falabas de educación, son múltiples. Cada vez hai máis aplicacións didácticas de ensino de linguas, de ensino e autocorrección, non só escritas, senón tamén de voz. Evidentemente, o galego tamén ten que estar nelas. Eu creo que unha das cousas que temos que falar tamén aquí é a importancia da colaboración entre institucións e entre entidades, as entidades públicas. Nos falábamos antes do aspecto privado, pero das públicas é moi importante. Eu creo que o proxecto NOS aí tamén naceu cunha certa forza, non? Porque parte da universidade, incardínase logo coa Xunta de Galicia, logo as demais universidades. É moi importante tamén que non perda ese carácter, verdade? De estar todos xuntos aí. Hai unha iniciativa moi interesante que é que supoño que a coñeces, que é a European Language Equality, non? Que é un consorcio para promover a igualdade digital, digamos, das linguas europeas, todas as linguas europeas, non só as oficiais. E tamén para reducir o gap, ou para reducir a distancia enorme que hai entre Europa en tecnoloxías tamén lingüísticas e Estados Unidos e China. Europa vai ter que afrontar todo isto con moitísimos medios e moitísimos recursos, entre outras cousas, porque grandes xigantes demográficos, xa non falando económicamente, demográficamente falando, non? Cómenos. Digamos, a balanza de poder está cambiando cara a Asia, China e a India, sobre todo, pero está cambiando para a Asia. O balance estáse desequilibrando de outra maneira, non? Estáse reequilibrando. Outra das ventaxas tremendas que ten este tipo de tecnoloxías, Xosé Luís, eu creo que tamén é que a tecnoloxía é idéntica para as linguas, cando menos para as linguas oficiais no Estado español e fora de moitas delas, non? Porque tamén nos permite
ter un intercambio moi fluido no funcionamento, na posta en marcha e evidentemente tamén ten unha repercusión no abaratamento de custos. Non ten sentido empezar de cero, empezar a aprender como hai que poñer os cementos para facer o edificio, porque se hai outros que xa o están facendo, entón, como estás facendo, que resultado che dá? Pois pode aprender da experiencia de outros, non? E además tampouco víamos sentido, sobre todo, a que replicar os mesmos, é dicir, nós estamos facendo un traductor, eles están facendo un traductor, con un modelo. Nós estamos facendo o tal, eles están facendo o mesmo, non? Podíamos desenvolverlo xuntos, non? Claro. E que temos que funcionar de maneira colaborativa. Non É que é unha parte importante. Eu creo que nese sentido o proxecto Nós tamén está sendo un exemplo de como se teñen que facer as cousas no conxunto do Estado. A tecnoloxía é a mesma para todas as comunidades e agora cada un vai desenvolvendo o seu proxecto, pero con coordinación entre nós. E iso, hasta agora estamos, mesmo nos sorprendeu a nós que cantas ventaxas nos trouxo todo isto, non? Por un lado, aforras, evidentemente, custos. Por outro lado, estamos aprendendo todos de todos. Claro. Hai un grupo que é máis experto en determinadas cuestións, pois os outros demais aproveitanse dese coñecemento. Non? E por outro lado, ten algo bo que dicías ti da visibilización, porque, por exemplo, estamos facendo recursos que son multilingües. A idea é facer, por exemplo, un traductor multilingüe. Entre as 4 linguas do Estado, co inglés, e posteriormente introducir outras, basicamente o portugués. Está a cuestión tamén do espazo da lusofonía ou do portugués, non? Da proximidade co portugués, porque de feito nós estivamos aproveitando a proximidade do portugués, por exemplo, para crear recursos para o galego. A lusofonía danos é unha porta aberta a 260 millóns de falantes no mundo. E, de feito, veuse moi pronto, e outra cousa tamén que me sorprendeu desde o principio, que se veu dende o PERTE, o sea, dende Madrid viron isto cando os galegos nos chamaron unha parte, por dicirlo de algún xeito, e nos dixeron, a vos temos que pedirvos unha cousa especialmente, que é que fagades a conexión co portugués e coa lusofonía. Non? Por qué? Porque, evidentemente, isto que estamos falando deste proceso colaborativo entre as linguas oficiais no Estado español, pois claro, se abrimos a lusofonía, xa como mínimo xa sería un marco ibérico, e a partir de aí de moitísimos máis países. Temos algúns resultados xa nese sentido de colaboración, que é temos un modelo de linguaxe que é unha cantidade grande de texto adestrado e agora estáse facendo unhas instruccións. E tamén hai un modelo similar construído con galego e con portugués, que tamén se chama Carballo, pero coa grafía do portugués, non? Entonces, que eso foi feito en colaboración con grupos portugueses. Do que falábamos antes tamén, de crear ese tecido productivo alrededor das tecnoloxías da fala, de que moitísimas outras empresas, que vexan un mercado moito máis extenso do que é somente o mercado galego. Non? O que sería interesante tamén é ter esa colaboración de empresas entre un lado e outro, colaboración con empresas portuguesas, empresas españolas, que igual que hai noutros sentidos, non? Da Eurorrexión, non? A cuestión da Eurorrexión, de que as empresas galegas poden estar en Portugal, poden estar porque están na Unión Europea, pero crear vínculos particulares, non? Coas empresas, eu creo que tamén podría ser bastante interesante integrar o tecido portugués tamén nestas ecosistemas. Sería outra posibilidade moi grande, efectivamente, ese sería un logro importantísimo. Que nos daríanos unha dimensión tamén diferente. Non? Por ir concluindo, é unha gran oportunidade, un dos grandes proxectos e das grandes fiestas que se abren a cara ao futuro da nosa lingua, non? Que nos leva, pois iso, de atender o máis micro, pois a formación das nosas xeracións máis novas, que foi por onde empezamos, ata agora falar pois a colaboración en empresas a un nivel económico, a nivel internacional, non? A todo iso nos leva a inteligencia artificial. Pois temos que facer que continúe. Pois temos que seguir traballando. Pois sí. Agora con que andades? Pois andamos buscando máis variedade de voces, hai que facer voces emocionais, estamos